Moi bons días, saúdos dende o Centro Cultural Multiusos de Melide. Hoxe, La Voz de Galicia desplázase ata esta localidade co seu ciclo con este ciclo que analiza o futuro para o medio rural, todos os desafíos e oportunidades, un ciclo que xa coñecen arrancaba este ano que está a percorrer toda a nosa comunidade galega con ese obxectivo de atopar proxectos, ideas, recomendacións para garantir que o noso mundo rural, que o entorno rural sexa moito mellor. Un ciclo este que organiza La Voz de Galicia co patrocinio de Abanca, coa colaboración da Fundación Juana de Vega, Eduardo Pondal e o Concello de Melide. Hoxe imos sumar máis voces, imos sumar máis ideas da man de todos os convidados que van pasar por aquí durante os próximos minutos nunha emisión que, como ben saben, vai ser emitida a través das canles de La Voz de Galicia. Grazas aos que hoxe, ademais, aquí nos acompañan, temos alumnos e alumnas do IES Melide que agardamos, pois, tamén tomen boa nota do que nos van a contar nos próximos minutos todos os nosos convidados. Nunha primeira parte, como saben, imos conversar cun empresario, unha iniciativa fora desta comarca vai nos presentar o que está a facer neste caso no seu concello en Tordoia. Unha empresa de segunda xeración que dirixe neste momento Javier Cancela, Talleres Mecánicos Cancela, TMC Cancela, o seu director xeral está hoxe aquí acompañándonos. Javier, que tal? Como estás? Moi bo día. Bos días, que tal? Grazas por aceptar o noso convite de presentar, todo o que levades facendo, o que comezou facendo teu pai, o que seguides facendo vos e, ademais, grazas por contarllo a todos os que hoxe aquí nos acompañan. Segunda xeración. Contanos un pouco como foi ese inicio e como comezou teu pai, taller mecánico, sobre todo reparación coches, pero moito tractor, pola ubicación que ten, rural, moita maquinaria rural. Como foi medrando esa idea inicial de teu pai? Nada, empezou moi xoven, decidiu independizarse, poñer un taller de reparación de coches e de tractores. Durante anos dedicouse a eso. Como decías ti, ao estar no medio rural, sí que viñan unhas máquinas a arreglar, agrícolas, e a partir de aí empezou a facer unha máquina, agitadores de purín, que casi non existían, astilladores de leña. Empezou a mezclar un pouco a reparación de tractores e maquinaria ca fabricación. E pouco a pouco foi crecendo. E despois, a parte máis importante cando se dedicou á fabricación foi o desarrollo de desbrozadoras, que realmente é a nosa especialidade o día de hoxe. Foi onde realmente se empezou a dedicar máis á fabricación. 2007-2008, ti colles ese relevo, ti con tua muller, ela leva os números, non? Sí. Cada un está dedicado a súa parte. Neste momento, tedes a fábrica máis grande de maquinaria agrícola do país, témola aquí en Galicia, no Concello de Tordoia, pero tes unha aspiración maior. Tes esa mirada internacional, agora nos contas ademais onde está tamén, en que mercados operan, pero ti queres que a nivel internacional unha parte da empresa sexa tamén a líder absoluta, non? Sí, nós realmente estamos no 2007 cando collín a empresa, seguín ca actividade, fixemos un cambio, dedicamos exclusivamente á fabricación e estamos especializados na trituración. Naquele momento tamén nos dedicábamos á importación de algún produto, de unha marca de Eslovenia, outra de Portugal. Deixámolo. O primeiro ano que fixemos é faturar menos do que estábamos faturando. O negocio foi a peor. Foi 1 millón de euros menos, non? Aproximadamente. Sí, faturamos, non 2, era un menos. O primeiro ano que ti colliches o foi perfecto o primeiro ano. Pero, co apoio tamén do meu pai, porque sabíamos que tiñamos que coller ese camiño, fixemos un cambio de imagen corporativa, e sempre con unha mentalidade, ao principio non o contaba moito, porque era un pouco... vio como un objetivo demasiado grande de ser líderes o día de mañán no sector da trituración a nivel mundial incluso, non? E a imagen corporativa que fixen foi facer un análisis a nivel internacional que colores pintaban todos os competidores ou que fabricaban ese tipo de máquina, e o que fixen é escoller un color que fora distintivo, non? Que cando formos pola carretera ou vivemos un color dunha máquina e ostras, esta é unha Cancela, non? Escollemos uns colores, encaixaron moi ben, a imagen corporativa, gustou, e fixemos un cambio tamén de apostar por a calidad, cando neste país non era quizá
fácil, non? De que a calidad de ser top outros países como Alemania ou así podría ser, pero aquí sí que fixemos unha aposta por a calidad, cuidar moitos detalles. Bueno, ao día de hoxe somos líderes a nivel nacional como fábrica en España, e dentro do sector estamos aí terceiros, segundos, a nivel internacional no sector da trituración. E o objetivo é, bueno, seguir crecendo. Como casou todo ese proceso, esa transición con teu pai? Porque, claro, tía unha aposta diferente, bueno, falabas agora desa línea visual, de aspectos que seguramente él non tivera tanto en conta, necesarios, non? Ti estabas noutro momento, tiñas outra visión, houbo sintonía? Sí, eu xa estaba no negocio. Ao final, estaban os meus pais tamén no negocio e chocas, porque as ideas poden ser diferentes. Eu sempre digo, para Santiago podemos ir por varias carreteras. Todos imos a chegar a Santiago. Podemos ir por Lugo, podemos ir por Ourense, pero ao final imos a chegar, pero sempre podes chocar un pouco, non? O que pasa que a transición foi... pasou igual ao meu abuelo, o pai del. Chegou unha fecha e dixo, hasta aquí. Creo que casi podo dicir que non entrou máis nunca no negocio. Caseime en agosto, en setiembre me sentou á mesa e a partir de hoxe o camiño é teu. Pero, como xe estou dicindo, non entrar ao negocio. Ou preguntarlle nun futuro, oye, mira, vou facer isto, que che parece? Ti sabrás. Foi... Por unha parte foi duro para min tamén, porque te deixan un pouco diante dos... Pero, bueno, colles experiencia, maduras antes... Deixeche ese espazo, pero dicías, non, por exemplo, neses primeiros anos, con esa protección, non? Ti sabes que ele está... No, quizá non, non. Non, porque de pedir unha opinión e dicir, ti sabrás, non? Quizás sabría que estaría máis ou menos facendo ben as cousas, pero non... Confiaba. Confiaba, quizá, pero sí que non opinaba. Contanos en que momento estades. Desde Tordoia para o mundo, a que mundo, a que países? Bueno, hoxe máis de 50 países, sobre un 60 e pico % de exportación, crecendo. Ahora mismo acabamos de pasar unha crisis no sector noso de 2 anos ou así, que nós somos, bueno, gracias a Dios fomos capeando moi ben, outros competidores tuveron que facer regulación de empleo, nós sempre crecendo con 2 cifras, o crecimiento, estes 2 anos un poquinho máis xusto, pero bueno, ben. E ahora mismo estamos nun momento outra vez de moitos pedidos e que o mercado está se movendo. Bueno, os mercados máis importantes para nós son os máis desarrollados. Ao apostar pola calidad, ao final, onde o noso produto ten aceptación é onde os mercados están máis maduros. Alemania, Francia, Estados Unidos, Australia, Nova Zelanda, bueno, en general Europa, Inglaterra. E aquí en Galicia, en España, nos mercados máis próximos? Sí, España, bueno, nosa península, tanto Portugal, considerámosla case como o mesmo país, a península, sí, temos unha penetración en todo o mercado. Por exemplo, no sur somos líderes en máquinas de trituración de poda, de olivo, almendro, frutales. No norte máis o tema de cosecha. É complexo pensar en previsións, non, de futuro, pero falábamos, hai uns intres do tema da trituración, de ser líderes absolutos a nivel mundial, en canto pois, a empregos, a inversións previstas ou non, a facturación, que previsións tes? Como ves ti o futuro? Bueno, nós estamos intentando crecer, despois que ten que responder o mercado, pero bueno, sempre con iniciativa de crecer, ampliando instalacións, personal. Ahora mismo estamos crecendo sobre 20 ou 25 personas neste momento, buscando, incorporando, que é un traballo que quizá o máis difícil, pero... Precisades? Sí, ampliando a plantilla. Somos máis de 160 personas en Tordoia, hai outro proxecto en Lugo de outra empresa de mecanizado, con máis de 20 e pico personas, 23 personas ou así. E, bueno, estamos nese camiño de seguir crecendo. Hai unha parte que outro día comentamos, tivemos unha conversación... Tema da electricidade, non? É posible que... Porque, sí, claro, falábamos das carencias. Isto supoño que lles interesa moito aos alumnos e as alumnas, non? Que a calquera que di, vou apostar polo rural, pois para quedarme ou para chegar a emprender un proxecto. Normalmente falamos do capital humano, non? Desa necesidade de persoal, que creo que é un problema de todos absolutamente, agora mesmo, de calquera tipo de empresa, tamén nas cidades, non só no rural, e ti dicíasme, bueno, ese sí,
Pero despois teño outros problemas como o da electricidade, por exemplo, que pode chamar máis a atención, non? Pero que dificultade vos supuxo a vos? Ou vos supón a vos? Levamos agora? anos, moitísimos anos con problema de suministro de electricidade, intentando solucionando. Ahora mismo estamos, sí que é verdad, está a obra medio realizar. Temos unha consecuencia, temos a línea de electricidade máis larga da provincia de Coruña, estamos moi cerca de Órdenes, da salida en Mesón do Vento, esa línea vai a Santiago, Bertamiráns, Negreira, volve hacia atrás, e bueno, uns problemas continuos de apagóns, de microcortes, problemas de potencia, e levamos anos sufrindo esas consecuencias. Demasiados anos. Moitos anos. Sí, con un coste que non é... Pero bueno, temos outras partes, estando no rural, temos unhas ventajas moi gordas, moi grandes, que teño moi claro, e sempre o comento, que se non chegamos a estar no rural, hoxe Cancela non sería a empresa que é. Nunha ciudad ou nun polígono, Cancela non sería o que é. Nunca te plantexaches ou vos como familia pois trasladarvos que algunha das vosas patas estivera ubicada noutra zona, non? Non, porque, bueno, ahora mismo, cando chegas a un certo volumen, podría ser, pero durante estes anos de atrás, non por o espacio. Ti nun polígono, cando unha empresa pequena, familiar, arranca con, imagínate, 2.000 metros. Ao cabo de 2 ou 3 anos, que a evolución que tuvo a nosa empresa de crecimiento, fan falta outros 2.000 ou 3.000. Vale. Podrá comprar unha finca lá, pero chega un momento que vas a estar encasulado e non podes seguir desarrollando. Cambiar outra vez todo eso cada 5 anos, eso sería inviable. A ventaja está no rural, nós temos un plan parcial desarrollado dentro do pexón do Ayuntamento, temos 50.000 metros de espacio para crecer, con por 24.000 metros cuadrados cobertos. Iso foi unha ventaja, bueno, toda, que pode haber para poderse desarrollar, que é ter suelo. É un dos titulares, non? Creo que, bueno, cunha perspectiva como ten o noso convidado, con ese pasado por parte do seu pai, esa nova etapa que estades enfrentando vos, que sigades mantendo enraizados, non? Nese rural claramente posicionados en Tordoia sen ánimo de ir cara a outros lugares, tes claro que só o éxito desta empresa podería darse no rural. Pregúntanche moito sobre consellos, ideas, xente moza ou de máis idade, cal é a clave do voso éxito, cal é ese segredo. Non sei se es moito de dar consellos ou non. Ti a eles, por exemplo, que lles recomendarías? Humildad, soñar no soño que tes, intentar levar a cabo, ser moi humilde, bueno, non sei, cuidar moitísimos detalles. Eso eu creo que nunha empresa ou na vida, no día a día, intentar cuidar todos os detalles para ter éxito. Non é que ten un produto moi bo, unha patente, ou ten unha ubicación moi bo, ou ten un servicio. Non, ao final, para que haxa éxito, ten que ser un cúmulo de cousas, desde a imagen corporativa, desde o servicio, desde a atención ao cliente, do produto, como entregas, como te presentas nunha feira internacional. Ao final, é un montón de cúmulos de cousas que tens que estar pendiente e intentar facelo ser o máis exigente posible en todos os puntos. E como ves o rural? Que se preparou para, pois eso, acoller proxectos de todo tipo. Tivemos ese pospandemia, non? Que parecía que se miraba máis cara ao rural, e que podía, bueno, pois ser tamén un lugar apropiado para outro tipo de facetas profesionais que ata ese momento pois non se contemplaban. Agora caímos outra vez nas mesmas obviedades ou aproveitouse ese momento pospandemia? Eu penso que o que comentaba antes do espacio, para min, vendo así un pouco desde arriba, sin entrar en profundidade, sempre vai ser o tema de espacio, de desarrollo. Se unha empresa hai unha idea e hai espacio e rápido, pois iso pode levar a cabo. Se non hai espacio para levar esa idea a cabo, bueno, incluso co goberno portugués, que agora están na zona de Vigo, que están apretando moitas empresas por ter espacio rápido, silencio administrativo, de poder ter unha licencia moi rápido. Esas cousas son claves para que os proxectos se leven a cabo.
No rural, sobre todo, creo que pode haber máis espacio, non? Que nunha cidade, máis fácil de desarrollar. E por que crees, entón, que bueno, falábamos onte, non? Ti máis eu telefónicamente, máis sempre cidade, polígonos que están máis preto, sempre se aposta máis por Máis iso. agilidade na administración, a hora de... A priori parece que non, temas de conectividade, de todo tipo. Pero a vosa mellor demostración que se pode, non? Sí, pero que para ter electricidade que teñas que esperar 2 anos, que unha licencia... Por exemplo, o do silencio administrativo para mí é fundamental, non? Ou que vayas a un polígono que este medio desarrollado e que teñas que esperar 1 ano por unha licencia, iso é o que vexo que pode ser que tapone un pouco os proxectos. Hai preocupación polas políticas, ímolo comentar despois no coloquio, non? Porque a moitos de vos os que traballades nos mercados exteriores, decisións que se toman, pois, por exemplo, outro lado do charco, pois, sí, teñen que preocupar cada mañá, non? Cando un se levante. Como estades vivindo vos? Duramente. Tenemos unha filial, por exemplo, en Estados Unidos, agora con 2 almacéns, costa este, e sí que estaba comentando fai un momento con compañeros da banca o tema das aduanas, no tipo de produto que nos vendemos na máquina está máis ou menos claro o porcentaje que se aplica, pero estamos sufrindo moitísimo cada envío con recambios, que unha vai con 55% de imposto, outra vai con 40%, a mesmo produto, variando continuamente. E claro, eso nos leva grandes dolores de cabeza e continuamente estar encima do tema. Dixemos, non tocamos demasiado o tema do capital humano, dos traballadores. Dicías que agora precisades unhas 20, 25 persoas para incorporar, aínda que non sexa a primeira preocupación ou das primeiras preocupacións que tedes, costavos conseguir xente, persoal, capital humano. Como se atrae tamén a ese persoal para que se incorpore a empresas como a vos? Sí, na parte máis técnica, cando puestos máis cualificados, no rural sí que costa un pouquiño a veces non estar cerca dunha ciudad, non? Cando precisamos de perfiles un pouco máis altos. Despois na parte de fábrica, pois sí que está costando, ahora mesmo costa moito tempo, moito traballo intentar recrutar xente. Estamos facendo un traballo, por exemplo, traendo xente de Perú, indonos ali, facendo, bueno, ahora acaban de vir 5 personas, temos que buscar vivienda, solucionarlle o tema de transporte, estamos traballando neso, non é fácil. Bueno, pois grazas, Carlos, por contarnos a historia da vosa empresa, que continúe durante moitos anos, desde a década dos 70, non? Principios da década dos 70 que teu pai que a poñía en marcha. Deixanos algunha pincelada sobre o futuro que agardas ti, se puderas dibullar que futuro, preguntaba che hai uns intereses a corto plazo, a medio ou longo prazo, como che gustaría ver a TMC Cancela, eses cores, non, que dicías cando ve a xente, con que soñas? A onde che gustaría chegar? Seguir desarrollándoa, quero dicir, sempre digo, hai que crecer para non morrer, hai que seguir intentando crecer, chegaremos onde chegaremos, intentar seguir facendo as cousas ben, e bueno, hai algún proxecto máis aí con unha marca nova, pero sempre dentro do sector de maquinaria, e bueno, vamos a intentar levarla a cabo. E aquí na casa, porque moitas veces coñécese máis fora que dentro, te crees que aquí en Galicia sabemos que temos unha empresa líder, a primeira, como dicíamos, nese campo de maquinaria agrícola, ou sodes un pouco descoñecidos? No, bueno, no medio rural, bueno, creo que sí, máis ou menos nos conoce. Bueno, pois Javier, un gusto escoitarte, grazas por facer esta radiografía, este repaso da historia da vosa empresa. Noraboa por conseguir todo o que tedes conseguido e que sigades medrando, levando pois o nome de Galicia por todos eses países. Javier Cancela, director xeral de TMC Cancela, vou vos pedir un aplauso para él. Moitas gracias. Seguimos dende aquí, dende Melide, imos sumar máis voces a este foro que analiza o futuro do medio rural, e xa lles dicía que despois de escoitar esa experiencia de TMC Cancela,
íamos conversar con máis convidados para seguir debullando ese futuro que nos gustaría que tivera o rural aquí na nosa comunidade. Agora con outros 3 convidados aos que xa saúdo, Miguel Ángel García, o director de zona de Ordes Arzúa, de Abanca. Grazas por acompañarnos, moi bons días. José Manuel Pérez, alcalde de Melide. Grazas por recibirnos neste caso, alcalde. E Manuel Casal, o CEO de El Huevo de la Abuela. Manuel, grazas tamén hoxe por estar aquí con nós. A vos. Moi bons días. Cos tres imos seguir conversando como dicíamos. Vou vos pedir moitas suxestións tamén, consellos, ideas, reflexións para seguir afondando en todo isto. Antes contádeme que vos pareceu esa experiencia que nos contou o anterior convidado. Somos líderes, tal e como nos decía, a través de TMC Cancela, a maior fábrica de todo o país. Unha boa demostración, non? De que dende o rural se pode ser líder absolutamente a nivel nacional, pero con aspiracións internacionais, non? Pois, sin dúda, bons días a todos. Encantoume escoitar a experiencia de Javier Cancela. E, bueno, podo vos decir que bueno, eu veño dun entorno rural, pero durante 20 anos estuve en Santiago traballando, e desde fai 3 anos volvo a estar no rural, na zona de Ordes Arzúa, que son, bueno, 21 oficinas en 21 concellos, cun claro e marcado carácter rural, e podo vos decir que encontro estas experiencias, a de Javier e de algunha máis. Hoxe hai claros exemplos de que o rural ten máis futuro que nunca na nosa contorna, e sinceramente hai moita xente nova. Eu quero deixar un mensaxe de que hai moito futuro, hai moitas experiencias positivas, e necesitamos que as novas generacións entendan que o agro, que o rural ten moitísimas posibilidades de desenrolarnos profesionalmente, pero tamén como proxecto de vida, e anímovos a que exploredes todas as vías e que conozcades todas estas empresas e grandes iniciativas que temos hoxe no rural e na nosa contorna. E moitas veces seguro que comentando, afondando no que dis, precisamos coñecer, non? Manuel, alcalde, non sei se tedes esa impresión, coñecer experiencias como a de Javier, como a que imos coñecer agora de Manuel, saber que sí, que se pode ser líder, que se pode emprender, que se pode ter éxito no rural, non? A priori en cada punto, despois coñeceremos da man de Manuel sobre todo dificultades que tamén as hai, pero hai que dar visibilidade, non? Os casos de éxito. Bueno, eu, despois de escoitalo, que é o director xeral de Cancela, pois evidentemente eu conozco porque eu viví bastante tempo en Sigüeiro e Tordoia tampouco está moi lonxe, non? Ademais, é un dos exemplos de como deben ser as cousas. É dicir, pódese industrializar, pódense facer empresas e é innecesario que se creen polémicas, por exemplo, montando outro tipo de empresas que non se aceitan ao medio no que están, e este señor crea emprego, probablemente emprego de calidad, pode medrar e non crea ningún tipo de polémica, senón que é un exemplo de como probablemente ten que ser o camiño hacia unha industrialización probablemente do medio rural, ou é a maneira que teño de velo. Que che pareceu a ti, Manuel? De empresario a empresario. A mí fíxome reflexionar, porque, bueno, fíxome reflexionar non, sírveme de consello, porque nós tamén somos unha empresa familiar que empezamos no 97 e somos a familia e, o sea, o matrimonio e 6 fillos. Empezamos con 1000 galiñas e hoxe temos, pois, facemos como 15.000 docenas diarias de ovo campeiro. A min tócame o proceso no que está el é a segunda xeración, eu fun a primeira. Pero ora tócame pasarlle o testigo aos meus fillos e o consello valeume. Voullo soltar de repente, toma e te quedas. Entonces, porque estaba empezando eu a leválos cada un por un camiño e tal, pero non, a mellor é mellor de golpe e ala, toma a piscina e... Entonces, pero bueno, ejemplo de empresa de éxito. Pois ese objetivo, eu dicía ao inicio, ao final destes foros. Sí, sirve para reflexionar a través das testemunhas dos diferentes convidados. E continúo contigo, El Huevo de la Abuela. Ti estás aí agora de cabeza visible, empresa tamén familiar, matrimonio 6 fillos, non? Poderíamos resumir así. Tes os 6 fillos implicados xa... na empresa de unha ou de outra maneira están os 6. Con funcións. Foi natural, os 6 quixeron... Sí, de feito, teñen carreira, pero dixeron, non, mira, gustanos o tema, cada un ten a súa función. Temos unha das fillas que é arquitecta, que é que se encarga
En vez de traballar no que lle toca, pois traballa na empresa diseñando e desarrollando os proxectos todos nosos. Claro, nos estamos diario construindo, entonces ela ten casi diario traballo con nós. E todos se foron adaptando, non lle estuven que decir ao contrario. Gustaríame, a ver, todo pai cando estudia os fillos gustaría que desarrollanse nas súas carreiras, pero se logo son máis felices na empresa, pois, bueno, eu nunca os forcei. Vos estades en Melide, pero onte comentábamos tamén, non? O vosso caso é chamativo porque estades aí entre dúas augas, non? Hai unha canción que ten ese título, neste caso entre dous concellos, estades en Melide, que non se fade o alcalde, pero dicíasme, temos un pé tamén en Lugo, en Palas de Rei, porque tal é a vosa extensión, non? Nós temos, en este momento, 16 naves de produción, dunha media de 2000 e pico metros cada unha. Pero o centro de produción, onde temos o centro clasificado, está entre dos ayuntamientos, Melide e Palas. O sea, son 30 hectáreas, 40 hectáreas, e claro, en 40 hectáreas pillas os dous ayuntamientos, que nos genera os nosos problemas, que aquí o alcalde o sabe tamén. Porque traballar en dous ayuntamientos generounos moitos problemas, pero bueno, foronse resolvendo pouco a pouco e bien. El huevo de la abuela xa o di todo, xa se sabe cal é a vosa actividade, pero chama a atención como cambiou, non? Ti falabas do ano 97, comezachedes traballando para outros en un momento determinado e xa coa vosa marca propia. Como foi iso de cambiar o modelo de negocio? Nos empezamos con 1000 galiñas. Unha casualidade, un día nunha feira de Silleda atopeime con un directivo de Coren, que era amigo meu. Non había galiñas camperas en Galicia. As galiñas empezaron, pois eso, daquela. Fomos nosos... Había outra explotación que tiña 500, que empezou canda nós, e a nosa de 500. Entón, plantei yo un directivo de Coren. En aquel momento dixen, oye, e se facemos este experimento? E díxome que non, que eles non vendían ovo campeiro, que non lle vía sentido. Eu xa estuvera en Francia vendo como funcionaba. Pero o día seguinte chamoume e dixo, oye, Manol, estuve pensando, podemos probar eso? E dixen yo, vale, pois probamos. Probamos con 1000 galiñas e ao cabo de 6 meses montamos outras 20.000. E desde aquela, bueno, fomos evolucionando hasta as que temos hoxe. En todo momento foi produción. Os primeiros anos, hasta o ano 2007, producíamos para outra xente, para outros proveedores de ovo, outras marcas. E no 2007, que foi cando xa se implicaron, os fillos foron entrando todos a cañón, pois dixo, oye, papá, tiñamos unha marca registrada desde había anos que eu xa preveía salir ao mercado, e no 2007 pois empezamos con el huevo de la abuela. E aí estamos, cada vez medrando máis, e agora con uns proxectos de desarrollo de duplicar a produción daqui ao 27-28. Vai depender moito da burocracia. Falaremos da burocracia, que unha, no voso caso, subliñas que é unha das grandes dificultades coas que vos atopades. Compartes a visión de Javier de que, bueno, os pais tedes que ter un papel, ti tedes que, en algún momento, aínda non, pero terás que ceder o testigo. Bueno, como compatibilizar todo iso? Ti xa visualizas o momento, xa pensas en como che gustaría que se xestionara a empresa? Sí. De feito, nós todos os lunes nos reunimos para tomar decisións, novas iniciativas e perspectivas de futuro. E unha delas agora é esa, porque nos toca, por eso dicía que se cadra, pois, oye, xa non discutimos máis e vai así. Pero bueno, sí que estamos aí, cada un, como son tantos e son tantas parcelas, porque temos a parcela de produción, a de calidad, a de marketing, recursos humanos, o sea, hai parcelas para cada un deles. Pero agora o momento que nos toca nos seguir evolucionando, o momento do ovo é moi bon agora, moi bon, porque o ovo antes era un produto local, pero que agora internacionalizouse. Entón, todos os problemas que pasan en Estados Unidos repercútenos aquí. Pasan en Holanda, repercútenos aquí. Entón, agora, a raíz de que saliron estes casos de gripe aviar, hai 3 anos en Inglaterra, hai o ano pasado en Estados Unidos, agora entrou aquí en España, que sacrificáronse entre a semana pasada e a anterior 3 millóns de galiñas. Entón, todo eso, que fai? Que non haya produción. Entón, é o momento de, sin tes a suerte ou os controles de bioseguridade adecuados para que non che entregue para aviar, é o momento de evolucionar. Por eso nos estamos aproveitando para facer este crecimiento que queremos ahora de duplicar a produción.
Estamos, como lles estamos contando un Melide, alcalde, que pode facer unha administración a máis próxima, un concello, a administración local, para protexer os emprendedores, os empresarios de toda a vida, os que desexan pues, activar novas liñas de negocio para que se queden, para que xeren economía, emprego, que pode facer esa administración local? Vamos a ver, os concellos a veces estamos, desde o punto de vista administrativo, incapacitados para a agilización de determinados trámites. Cuestión, sempre necesitas permisos sectoriais, son permisos sectoriais pois por poñer, podemos poñer carreteras, podemos poñer augas de Galicia, podemos poñer patrimonio, podemos poñer zonas de especial protección. Aí tes que esperar. É dicir, probablemente tería que haber unha normativa singularizada para que esta xente tuvera a oportunidade de poder levar a cabo e crear riqueza os seus propios proxectos, pero de unha maneira diferente. Decía a persona que interveu antes que, 2 anos para unha red que necesita para o funcionamento do seu negocio. Pois aquí moitas veces, eu, con Manolo, que temos falado de determinadas cuestións, primeiro que o seu negocio este entre Palas e Melide non hai ningún problema, que veñan moitos máis e compartimos espazos e ningún tipo. Os localismos nunca foron nada interesantes para o desarrollo en xeral. E claro, ele ten prisa porque ele é unha persona que é emprendedora, que ten o diñeiro, que ten a idea e claro, moitas veces sinte frustración porque creo facer pronto. Pois o mellor hai que singularizar a normativa para determinados casos que supoñan un medrar económico das zonas onde se poden implantar. Pero o mellor hai que mirarlo de unha maneira diferente. O mellor hai que mirar as zonas de protección especial, como hai que manexalas, se teñen que ser tan extensas ou menos extensas. É dicir, buscar unha maneira de que se poida axilizar o trámite administrativo. Independentemente que moitas veces as administracións locais non teñen a capacidade técnica de resolución de determinados asuntos que deberían vir resoltos. Igual que se piden permisos sectoriales, tamén podíamos traer xa resolucións de que se pode facer ou non. Porque podes acabar para dar unha licencia, podes tardar un ano ou máis. Claro, eso ralentiza o proceso de crecemento? Obviamente. Cales diría que son as bondades, imos vender ben esta localidade para implantar aquí ou das que se poden beneficiar as empresas que están aquí asentadas, que ofrece un municipio como este? Vamos a ver. Un municipio como este ten algún problema estrutural de difícil resolución. Temos un polígono industrial que está prácticamente vendido na súa totalidade. Agora estamos propoñendo co paso da autopista. Xa de paso que falamos da autovía, perdón, a ver se vai ser en abril. Se cadra quedamos sin ela eternamente. Tiña que decirlo. Despois de 30 anos estaría ben. Entonces, nos propoñemos ahora mismo un polígono industrial de 320.000 metros cuadrados que vai, para que nos entendamos e facendo publicidade, desde o Gadis hasta a autopista. Entonces, presentáronse unha serie de alegacións e esas alegacións aceptámoslas todas porque non queremos polemizar con un terreno industrial e ademais fixémolo aí nesa zona porque a autovía está perfectamente ao lado. Entonces estamos esperando o permiso de Augas de Galicia para desarrollalo. Nós vamos dar a posibilidade aos propietarios aos que desarrollen eles e senón faremos un procedimento mixto donde a administración e os propios propietarios poidamos facer ese que ten de bom Melide. Home, máis alá do tema de Altri, que parece que tamén lle gusta a zona, pois supoño que outras empresas que non creen polémica, que non xeren problema, que non xeren ningún tipo de contestación social, pois home, estamos, podo dicir que estamos no centro de Galicia.
É dicir, ahora mesmo vamos ter unhas comunicacións que son obvias, é dicir, vamos estar en 25 minutos en Lugo e vamos estar en 25 minutos en Santiago. É dicir, estamos a canto? A 20 minutos do aeroporto de Santiago, a 30 minutos da estación do tren en Santiago, e dentro de pouco, pois, supoño que se poderá coller tamén en Lugo, ou eso é esperable. Sempre cando vertebres ben Galicia de unhas comunicacións fluidas, rápidas, áxiles, evidentemente o desenrolo das persoas é moito maior. Polo tanto, eu se lle digo cando teñamos ese terreno industrial, que miren as posibilidades que hai e que vexan que hai empresarios de éxito en esta zona. Un exemplo, témolo aquí á dereita, Huevos de la Abuela, que ten 250.000 galiñas. Ai, que usted perdone. Foi un despiste. E hai outra serie de empresas, podemos falar de Ángel de Nutripor, podemos falar de empresas de construcción, é dicir, que hai un tecido industrial bastante importante para un pobo de 8.400 habitantes. Polo tanto, é un sitio atractivo. E, ademais, todas as empresas que se fixeron, como a de Manuel, que casi todas son de índole familiar, pero todas evolucionaron, e moi poucas que se plantearon con seriedade, que se plantearon con recursos, que se plantearon con ideas, moi poucas caeron. Polo tanto, o sitio mal non está. E se por encima está ben comunicado, pois, obviamente, a zona é boa. E que lle piden os empresarios, os mozos cos que tamén se atoparán, non? Pola rúa, e lle din, pois alcalde, teño esta idea, non sei se chegará a materializarse ou non, coinciden, por onde van as demandas? Eu teño un problema cos concellos, a pesar de que me toca estar nun deles. Eu creo que están convertindo os concellos, polo menos os concellos rurales, están os convertindo nunha especie de basureiro de outras administracións superiores. É dicir, hai unha serie de cousas que non saben facer con elas, por exemplo, leyes que sacan, que eu lles chamo a estes señores do flexo, é dicir, cando sacas unha lei, ou ben adotas económicamente para que se poida levar a cabo, o que non pode ser é que teñas un montón de cuestións que che veñen derivadas e que as teñas que financiar, cando o financiamento do Concello, tanto do meu e de outros, tanto por parte da Administración do Estado como da Xunta, é claramente insuficiente. É dicir, non se nos poden dar cada vez máis facultades e cada vez menos recursos. É unha cuestión que non casa. Aquí que patrocinan este acto a banca sabe perfectamente que para facer cousas ten que haber recursos, e cando non se teñen recursos pídenlles cartos a eles, e eles danlles nun interés determinado máis barato para que o país poida avanzar. Polo tanto, o que ten que ter unha administración é os recursos humanos e os recursos técnicos, e depois é outra cousa nas empresas que eu si escoito pola calle. Hoxe é moito máis fácil atopar unha persona de unha alta cualificación para calquer traballo que buscar unha serie de traballadores, pero eso en todos os eidos. Pasa aquí ahora mesmo. Non sei se lle pasa a Manuel, pero ti queres buscar hoxe, pois, por decir algo, un enxeñeiro de camiños, e, home, atópalo. Ou se queres buscar unha persona que seña un albañil bon, que seña un carpinteiro bon, que seña un fontanero bon, e tens que esperar, hai como lista de espera. E iso é un problema estrutural, que haxa moita xente, decía antes o director xeral, que tiña que buscar traballadores, por exemplo, en Perú, porque non tería outra posibilidade, porque senón collería xente de aquí. Eso hai que estudialo, hai que poñerlo encima da mesa, e cal é o problema que non se poda repoñer con paisanos as empresas que necesitan medrar e que necesitan mão de obra. Pois é un problema estrutural. É dicir, moitas veces escoitamos discursos políticos de moita xente que di, non, resulta que hai moita xente aí fora e que se utiliza políticamente. Oiga, estudie usted por que os empresarios, os emprendedores son incapaces de encontrar mão de obra para o desenrolo da súa propia empresa. E ese é un problema que habría que estudiar. En vez de utilizarlo políticamente, si deben estar, si non deben estar, si deben ser máis de Sudamérica, si deben ser de non sei onde, a cuestión é que eu, que a xente que conozco aquí, ten dificultades para, querendo dar traballo,
estar imposibilitados de dalo por esa falta máis de obra. Ese é un problema. Ese problema é que estudialo. Nunca se nos di. Sempre se fala de inmigración de unha maneira ou de outra maneira, pero nunca se nos di por qué os indígenas non somos capaces de cubrir as nosas propias necesidades. A mellor é un erro de concepción. Escoitábamos o inicio director de Zona Ordes Arzúa, e creo que dicías, Miguel Ángel, que tiñedes 20 oficinas, non, nesta zona. Somos 21 oficinas para un total de 21 concellos, pois unha área geográfica que vai desde Bembibre ao oeste, Cerceda no norte, Pontevedra no sur e Melide na parte este. Somos un entorno eminentemente rural e bueno, pois nós con 21 oficinas e cerca de 70 profesionales pois tratamos de dar un modelo de negocio que se basa na cercanía, de conocer os problemas, as inquedanzas dos nosos veciños, das nosas empresas e tratar de lograr solucións as máis axeitadas posibles ás súas necesidades. Nese sentido, nese senso, nos últimos anos a banca fixo un esforzo moi grande tamén para dotar a nosa rede de gestores especialistas e de bancas, unidades unidades especializadas en determinadas áreas e, sen ir máis longe, pois, hoxe acompañanos compañeros da banca de empresas e compañeros de banca agro que teñen unha importancia unha relevancia moi importante no noso eido, porque realmente a nosa é unha comarca tradicionalmente rural. A verdad que moi contentos e, bueno, pois o noso modelo basase na cercanía, escoitar os nosos clientes, escoitar as súas necesidades ou os problemas que nos poñen enriba da mesa, que a veces sirven para poñernos de acordo, pero moitas veces non están no noso oído resolvelos, pero en calquera caso entender cales son as circunstancias nas que se moven e tratar de dar as solucións financieras que sean máis axeitadas para o seu desenrolo, sexan a nivel personal ou das empresas ou dos negocios da zona. Supoño que esa máxima xa se resposta coa cifra que diches, non? Porque esa declaración de intencións de queremos ser cercanos, queremos estar próximos, claro, si xa falamos de que nesa zona 21 concellos, 21 oficinas, estar presente todos e cada un deles, non? Xa resposta, non? A esa cuestión. Eu entendo que cada entidade financiera compite dunha maneira que entende legítimo cada un, non? Nos frente a outros modelos que optan por cerrar oficinas e atender a través das novas tecnoloxías, pois nós seguimos pensando que o noso modelo ten que ser un modelo de cercanía, non? De que nos temos que sentar pois cos profesionales, cos empresarios, escoitar as súas inquedanzas, cos particulares, falar dos seus proxectos, conocelos e desde a nosa posición pois tratar de darlle as solucións que sean máis axeitadas. Esa é a cultura que ten a banca en Galicia. Nós estamos presentes en, creo recordar, 143 municipios. Si temos en conta os municipios que atendemos con caixeiros ou con a oficina móvil, chegamos a atender un total de 175 municipios. E, bueno, un dato que xa finalizo, que non creo, xa sei que os datos aburren moito, pero unha de cada 3 oficinas de a banca en Galicia está nunha población de menos de 5.000 habitantes. Creo que é un dato importante, creo que é un dato que axuda moitísimo o desenrolo do noso rural e creo que entre todos temos que construir un futuro mellor, un futuro cheo de... Eu, sinceramente, creo que o rural ten máis futuro que nunca, non? Estamos nun proceso de modernización moi importante, pero estamos tendo moitísimas axudas. Ora hai un momento en que o vento sopla de cara, creo, e sopla de cara, non, sopla de espalda, e tenos que impulsar a crecer, a medrar e a convertir que as nosas comarcas pois teñen un futuro bo. Esa vocación de apoio ao rural, aos municipios máis pequenos, falabas deses municipios de menos de 5.000 habitantes, hai moita actividade pois, agraria, falábamos de maquinaria, bueno, actividades tradicionais, non? De municipios máis rurais. A banca tamén se preparou, non? Falabas agora con esa parte agro. Esas actividades están cambiando moitísimo, se están modernizando, hai un mundo cada vez máis complexo, necesitamos cada vez unha banca máis especializada, non? E nós a través das unidades especializadas pois o que conseguimos é ter gestores moi conocedores de cada unha das realidades de cada un dos sectores e tratar de dar as solucións que máis axustan, non? En ese sentido, pois, bueno, Banca Agro non é porque estén aquí presentes dous responsables de Banca Agro, pero na nosa zona teñen moitísima presencia porque o rural está avanzando moitísimo nos últimos anos, vale? Estamos vendo que as producións leiteiras pois están medrando, están por fin, desde fai uns anos, traballando cos márgenes razonables, de agrarias, de gandeiras, de un mundo vitivinícola, bueno, pues un montón de, en fin, de actividades que creo
creo que sinceramente están funcionando mellor que nunca, pero tamén exixe moitísima modernización, moitísima inversión, e bueno, pues aí é onde queremos estar cerca, queremos conocer os proxectos e queremos apoialos e tratar de entre todos facer unhas comarcas cada vez máis ricas e que contribuir ao seu desenrolo. É dicir, hai xente, emprendedores ou empresarios de toda a vida que están chamando bastante a vosa porta, non? Con moita idea, con iniciativa polo menos, non? Por isto que dicías de que tes claro que o futuro do noso rural pois que aparentemente vai ser fructífero. Sin aventurarnos a... Levamos anos en que, por exemplo, a incorporación das segundas generacións é todo un feito, non? Proxectos que naceron fai 30, 40, 50 anos, proxectos que nós conocemos de fai 30, 40 anos, ou ideas que entraron nas nosas oficinas fai 30, 40 anos, ou se teñen unha realidade palpable, non? E a incorporación de novas generacións, a incorporación de man de obra especializada, a modernización, que é moi importante e moi necesaria, pois está introducindo un montón de oportunidades para a nosa riqueza, para a riqueza das nosas áreas e evidentemente para a banca para apoiar eses proxectos, está moi presente, continua presente, creemos que hai moito presente, pero creemos que hai moito futuro. Manuel, preguntaba antes o alcalde as bondades dun municipio como este, que poderían ser extrapolables a calquera outra localidade rural de Galicia. Para vos, os maiores atractivos de estar aquí, de desenvolver a vosa actividade aquí? Bueno, a principal é porque eu son de aquí. Eu criei-me toda a vida aquí, entonces pois non tiña sentido empezar. Son veterinario aquí, exerzo aquí a miña profesión, entonces o negocio foise desarrollando todo en base a de... E permitíache crecer, non? Unha localidade como esta, sí, dimensionar... O terreno non é o mismo aquí que compralo unha ciudad. Melide é un sitio que tampouco é excesivamente caro, entonces permitíanos un crecimiento. O que pasa que falando do que falabades hai un momentiño do tema do personal e do medio rural, eu diferenciaría dúas cousas do medio rural. Hai dous medios rurales. Hai o medio rural que é Melide e hai o medio rural que son as parroquias. E iso pasa en todos os ayuntamientos. En Coristanco, en todos os lados. Que pasa? Que se lle está dando... Eu creo que todos temos que ter claro que comemos do agro, vale? Estáse lle dando prioridade. É como se tes un coche e eu queres ter de chapa bonito e de motor estropeado. Aquí cuídanse os pueblos, olvídanse as aldeas. Os gandeiros, a maioría estamos acostumbrados, considérome dos dous lados, a vivir no agro, pero os nosos fillos ven que se abandona o agro. Por eso se marcha a xente. Non se marcha a xente porque non lle guste traballar no agro. Márchase porque ven que cada vez está máis abandonado o que é o rural, non o rural Melide, rural Betanzos, non, as parroquias. Entón, claro, vense desanimados, por encima as administracións cada día poñenlle máis trabas, todo é papel, entón dicen, oye, mira, isto non ten sentido. Entón, se non se cuida eso, que é o que nos dá de comer, quero dicir, todos os que estades aquí comedes do que producimos no campo. Todos os da cidade do que se produce no campo. Que pasa con isto que se está facendo con esa política de cuidar o que se ve e abandonar o que dá de comer? Que fai que se encarezca o produto. Cada vez hai menos vacas, aunque haya explotacións máis grandes, cada vez hai menos xente que produce huevos, cada vez hai menos xente que produce coles, verduras, e o produto encarécese. Entón, creamos aí unha pescadilla que se morde a cola terrible. E todo porque poñémoslle trabas ao campo. Todo trabas. Queres plantar, trabas. Queres desbrozar, trabas. Queres botar millo nunha finca que está ao lado da Renatura, trabas. Precios. Eso vai encarecer todo o produto, porque estás limitando os nichos de produción. Entón, cando me decías de empezar aquí, claro, empezas en calquer pueblo, pero buscas pueblos ou sitios con menos dificultades. Buscas sitios onde non haya Renatura. E que agora xa non te fijas, vou ali por isto, non. Donde se pode facer isto? Porque está tan limitado, nós para facer unha nave temos que falar con casi todos os santos para buscar un sitio. Para ti, o tema da burocracia, ti situarías ese como o maior dos problemas que tedes, non? Total. Non se pode estar 3 anos, 4 anos, 5 anos, como me ten pasado a min, para construir unha nave. Non se pode, é imposible, é inviable, porque neses 5 anos cambia totalmente a vida, cambia a idea e abúrrete. E aborreme a min que teño a miña edad, pero un rapaz de 20 anos que quere montar un negocio e lle tardan 5 anos en darlle a licencia, ese tipo aparece un chollo que lle dá 1.500 euros e deixa todo.
Entón, temos montado todo isto ao revés. Está todo montado ao revés. Cuídase o que non se debe. O que decía antes, cuidamos o coche, que esteña bonito, limpio por fora, o motor, o chasis e os fondos da igual, non se ve. Pues aquí o rural non se ve. E nadie vota máis real del. Todo o mundo vende eso. Todo o mundo vende que o rural. Pero o rural refiérense a eso. Todo o mundo quere vivir no rural, no pueblo. No pueblo. Porque é tranquilo, veñe da ciudad ao pueblo. As aldeas veñen 4. Entón, mentras non prioricemos eso, isto vai todo hacia baixo. Os precios subirán, cada vez habrá menos produto, despois que xa, é que sube todo. Non, cada vez hai menos. E se hai menos, hai que subilo. E iso é o que... Non che respondín totalmente a pregunta, pero que tiña ganas de decir eso tamén. E en canto da mão de obra, é verdad, atópase mão de obra mal. Nos, de feito, nós temos o centro totalmente robotizado, porque cada robot aforranos 9 personas. Entón, tuvemos Así que de claro, as cifras son esas, non? reales. Nós temos ali 5 robots que nos aforran 45 personas. Tiñamos que ter 45 personas máis, pois temos 45 personas menos, porque non as hai, non é porque non as queiramos. Logo valas buscar, non as atopas. E agora, bueno, nos estamos metendo aparte de telo robotizado, hai outras labores que non se poden facer. Entón, estamos collendo xente, da semana pasada colléronse 4 personas, todos de fora. O mesmo non que... estou en contra deles, pero que non hai. Non, quero dicir, non hai, e a xente que ven con ganas de traballar, vale, a que non, pois... E por que crees ti, que maneira hai de dotar a eses postos de traballo de atractivo, non? Para que... Non lle das dotado atractivo. Mira, nós facemos jornada continua. O sea, que traballan... As 3 da tarde están libres. Eso xa é unha facilidade. Dámoslles o horario que queren, dentro de uns márgenes do noso traballo. Decímoslle, se tes fillos, se tes que leválos ao colegio, que horario tal. Adaptámoslos totalmente ao horario. Inda así, por que non lle é atractivo? Por lo que che decía antes, porque ven que o campo non tira, nadie o cuida. Entonces, pues, e despois, bueno, de que haya aquí xente que non traballe, que non traballa no noso país, porque, claro, non quero entrar en temas políticos, pero se é un rapaz de 20 anos, como moitos que hai aquí, lle dan unha paga e vive na casa, vive cos pais, aforra máis que o pai traballando, entón xa non se plantea traballar. Eso é un tema que non nos vamos dar a solución a nadie, pero políticos arreglarán. Eu teño un amigo que outro día me decía, oye, tuve unha discusión co fillo e tuve que calar e darlle razón. Dixo, o que pasou? Joder, ten 37 anos, non o dou botado da casa. Eu veña, perdeume un argumento que tuve que calar. E dixo, que argumento foi? Preguntoume canto ganaba eu. Claro, un tío que gana por 1.800, 2.000 euros, que paga a hipoteca, que paga tal, e dixo, e canto aforras ao final de mes, papá? E dixo, bueno, pois, pagado isto tal, algún mes 200, outro mes 300, e dixo, eu aforro 500 e non teño que aguantar a ningún jefe. Mentre se faga eso, porque claro, tiña unha paga de 500 euros, máis o pai dalle 50 a semana, a abuela non sei que, claro, cando eso se derrumbe, acabe eso, de que vive. Pero mentres é o que aguanta. Entón, claro, a xente de aquí, non sei, é que é difícil solucionar. Aquí temos a rapaces supermotivados, Sí. Estaban por aí xa murmurando, pero imos tamén lanzar mensaxes de contado a... Bueno, a todos eles. Isto non é extrapolable ao 100%, vale? Eu sei que hainos, porque de feito do I estuvemos alumnos en prácticas na nosa empresa e super traballadores e concienciados co que querían facer, Eso sí que teño que dicirlo, pero bueno, eu falo dunha maioría, non de un grupo de xente que está disposta a traballar. Os vosos ovos, Manuel, produtos sans, mimades as vosas galiñas, e ademais a enerxía das vosas instalacións proceden de... O 80% é renovable, sí. Son as máximas sobre as que se sustenta, non? Calidade, cuidado medioambiental, houbo tamén ese paso natural, non? De apostar por unha fabricación dese tipo. Nos cando decidimos sacar a marca ao mercado, claro, había moitas marcas de ovos. E había ovos, non é como agora que non nos hai. No ano 2017 todavía había moita produción de ovos, máis do que o consumo. Entón había que pelear para entrar no mercado. Nos decidimos apostar pola calidade. Nos desbotamos moito ovo que ao mellor ten a cáscara algo máis blanda que outros comercializan, ou pequenas fisuras, ou nos tecnificamos a tal nivel a produción de ovo que
facemos unha ecografía a cada ovo. A 60.000 ovos por hora, faixille unha ecografía para que, sabedes que a veces cando sale ábrelo e ten unha manchiña dentro, sangre, ou o noso non o leva. Aparte de outros miles de pruebas que se lle fan. Pero esa diferencianos, porque aquí en Galicia só fai unha empresa que é a nosa. En España só hai 8 que poden ter esa tecnología. Entón decidimos apostar por un produto de calidade, de mimar as galiñas, de non contaminar. Nós temos un estándar de bienestar animal de Wildfire que cada ano, e isto conto a título de curiosidade porque parece unha tontería, pero é impresionante, nos ven un psicólogo de galiñas, isto é para estudiar, isto é para estudiar, e a primeira vez que veu, eu sendo veterinario, ele é veterinario tamén, díxome que tiña que estar 1 hora dentro de cada nave, en cada esquina da nave, 1 hora dentro da nave. Eu dixen, bueno, ti verás, eu eso de estar aí, que analiza? Para que vexades a que nivel chegan algúns estándares de calidade de bienestar animal. Ele está ali e está intentando interactuar cas galiñas. E botalle un pau, e botalle unha pelota, e ponlle un globo, e fíjase se interactúa, se se divirten, se se estresan, se están cómodas. Digo, pero vamos a ver, son galiñas. Hai que cuidalas, hai que darlles o seu espacio. Bueno, pois, todo eso van evaluando en unhas casillas de 100 preguntas, que é unha locura. O sea, e conto esas porque son... Pero mírenlle se teñen as uñas ben... O sea, que non as teñan que se clavan sobre sí mismas porque están mal gastadas, as plumas... O sea, unha locura. Entón, esos estándares de calidade, nos, bueno, vai diferenciado con unha marca que te axuda a salir ao mercado. E foi polo que apostamos nós, por diferenciarnos. E diferenciámonos, temos a certificación en alimentación en base a maíz, acabannos de dar o sello de empresa responsable, o sello responsabilízate da Xunta de Galicia, que só hai 200 empresas que o teñen. O sea, vamos a todos os estándares de calidade para diferenciarnos. Ahora mesmo non nos faría falta, porque non hai ovo e o ovo se vende ben. Pero é igual, nós apostamos por esa línea e queremos seguir en Sabía que mimaba desas vosas galiñas, pero creo que non nos imaginábamos que chegaba tanto. É unha auténtica, e iso é unha mínima cousa das que vos podo contar que nos analizan ali cando veñen. Hai unha parte importante para dinamizar municipios como este de Melide, os municipios máis pequenos que hai en Galicia, vida social, vida cultural. Entidades como a banca tamén sustentan iso, empresas, non? Que patrocinan eventos, concellos que apostan por esa vida. Como vedes tamén esa necesidade, non, de darlle aos veciños que residen nesas localidades esa vida? Bueno, a banca desde sempre, desde os seus inicios, tivo claro que a nosa aposta pola cultura, non? E sacar a cultura tamén dos circuitos urbanos, non, tradicionais, non? Entonces temos programas con a Fundación que pretenden acercar a cultura a todos os pueblos, a todas as villas, a todas as comarcas rurais, e en concreto en Melide creo que está habendo unha exposición neste momento, unha exposición fotográfica, que creo que leva todo o mes, creo que está tendo moitos éxitos, creo que é o seu último día, creo recordar, e bueno, animo a todos os que non tiveran a ocasión todavía de visitala, pois animos a visitala, unha exposición fotográfica, animales. Bueno, en calquera caso, tratamos de levar a cultura aos pueblos e temos outras iniciativas. Por exemplo, temos 2 convenios, un convenio ca Fundación Galicia Deporte, que a través do cual patrocinamos os nosos deportistas, os nosos clubs deportivos, e outro programa a través da Secretaría Xeral de Turismo, que tratamos de patrocinar as nosas festas tradicionais, non? Na comarca en concreto, pois colaboramos ca Festa do Queixo en Arzúa, ca Festa do Galo Piñeiro en Arca, incluso a festa os xerais do Ulla, non? Bueno, temos un programa de estar presentes, de patrocinar a nosa cultura e tamén desa cultura sacarla das cidades e acercarla tamén ao mundo rural. É unha parte importante, non, alcalde? Que os veciños teñan opcións para pasar o seu tempo de lecer. É importante na intervención aquí do meu compañero da banca, vin a intervención en festas que está moi ben, saltache esta nosa. Bueno que ven, o ano que ven logo. Bueno, pois quedamos neso. Efectivamente, ten que haber, vamos a ver, tamén ten que haber unha actividade importante. A banca non é a primeira vez que colabora con nós, en serio. É dicir, xa o ano pasado houve unha exposición de pintura, nós somos clientes da banca tamén, é dicir, nós seguimos pensando que as entidades con gran arraigo dentro
de Galicia pois son importantes. Ele explicaba antes que estaban en 190 concellos ou 170 concellos. Cuestión moi importante, non? Eu comentaba antes co jefe de zona, creo que era, que decía que antes os directorios eran como unha parte da familia, non? Eso foise perdendo un pouco, non? Botan demasiado pouco tempo nun sitio. E iso non axuda, baixo o meu punto de vista, a fidelizar, precisamente, non? Antes, pois, había un achegamento máis fácil, porque o interlocutor era un interlocutor durante moito tempo, non? Hoxe pasaxe pois, co sargento da Guardia Civil, non? É dicir, os povos destas características e co cura. É dicir, que tamén hai falta de mão de obra. É dicir, é unha cuestión importante, non? Pois, esa interrelación que había, pois, en certo modo, pérdese. Eu falaba antes con Ignacio tamén, falando do medio rural, que hai moitas parroquias que son abandonadas, e depois comentaría algo sobre o tema cultural, que están moi abandonadas, que hai casas que están medio derruídas, e sempre que se fala da vivenda, que é unha cuestión para a xente nova, que sempre se fala de vivenda, sempre se pensa en edificios cúbicos, 100 de largo, 20 de ancho. Non teño nada contra os arquitectos, pero orixinais non son. E digo eu, por que non pode haber un proxecto donde se poida comprar ou se poida axudar a unha persoa nova a vivir nun entorno rural se ten unha boa comunicación? Por que non se pode invertir aí? E non se invirte nunha periferia de unha cidade única exclusivamente. Pois eso tamén dinamizaría a zona rural, porque habría xente que viviría ali. E iso veuse moi claramente na pandemia, que había xente que veu a teletraballar as parroquias, sempre cando teñas wifi, sempre cando teñas estén ben dotadas tecnolóxicamente. Falábase naquele momento das aldeas tecnolóxicas. Por que unha empresa tiña que ter pois unha sede? Hai moitas que sí a teñen que ter porque fabrican algo, pero hai outras. Por que a xente ten que acudir a un centro de traballo se eso pode facer desde a súa casa? E ademais hai maneiras de controlar a súa productividade. Por lo tanto, esa sería unha maneira. E desde o punto de vista cultural, home, nós temos un montón de asociacións e casi todas perciben unha cantidad do Concello hasta uns 250.000 euros. En ese caso, hai asociacións deportivas, culturales, etc. É dicir, nos povos vivese ben. E contestando un pouco ao que decía Manolo antes, nós procuramos facer o 50% de inversión donde vive o 70% da población, que é nos povos. É dicir, e despois hai outro problema engadido nos povos, que tes un montón de xente que é de concellos distintos, pero que viven aquí. Votar non nos podes votar, pero, sin embargo, ti sabes que un concello, se supera os 10.000 habitantes, pois o que che dá o Estado e o que che dá a Xunta aumenta sustancialmente. Por lo tanto, tes unha capacidade inversora moi suficiente, digo, moito máis importante. Eu xa che digo, o que facemos aquí, máis ou menos, estamos invertindo. Aquí vive o 70% da población, o 30% vive nas parroquias, que son 26. O problema é moitas veces a diseminación. A diferencia, depois hai unha diferencia entre parroquias. Hai parroquias, como ti sabes, que a mellor viven 12 personas. E hai outras parroquias onde viven 200. Entonces, ese cálculo é complexo. En calquera caso, si che dou a razón, en canto a que decías que para dinamizar o medio rural hai que axilizar o trámite burocrático. Eso é evidente. E, ademais, as cousas teñen que estar moitísimo máis claras. Porque se unha persona como a ti ou como outro inversor para facer unha nave ten que escoller donde non haxa unha serie de pegas de tipo ambiental, etc. Bueno, o que xa sabemos. Pois, ao mellor acabas facendo a empresa onde non queres ou onde non te interesa tanto. Entonces, eu creo que esas cuestións dinamizarían tamén o asentamento das empresas dentro dos povos, dos concellos
É dicir, por exemplo, que estuve nun concello antes, donde tiña os siguientes problemas. Pasaba a autopista, o río Tambre, a Ena, e por encima o tren. Pois, home, aí tes que dar unha licencia, vete pensando en 2 años. Imos acabar cunha visión positiva a que xa nos está desaportando realmente ao longo de todo este coloquio, pero antes, xa que falamos de festas, Manuel, non quero perder a oportunidade que ti tamén nos contes, porque vos sodes dinamizadores xa pola vosa conta, non? Con diferentes festas que seguro que coñecen aquí moi ben, con varias celebracións, non? Que puxeches en marcha tamén con moito éxito. Sí, decidimos que, bueno, xa que vivíamos do ovo, facerlle un homenaxe aos produtos derivados do ovo. E foi cando o ano pasado decidimos facer a tortilla máis grande do mundo, que foi unha repercusión a nivel internacional. E este ano volvímoslo a repetir. O ano pasado, cabe decir que tivemos un pequeniño fallo, que se verteu un pouco de produto. Este ano gotas cero, non sei no que hai ni la primeira, e máis fixemos un ovo de 2 metros de diámetro. O ovo máis grande tamén que jamás se fixo, nunca. E o ovo frito, va. E foi tamén un éxito total este ano, así que, sí, a seguir, non? A seguir sumando edicións. Sí. Bueno, dicía ao inicio que hoxe temos un auditorio especial, non? Porque entre os nosos convidados temos alumnos, a ver se o digo correctamente, do ciclo superior de asistencia en sanidade animal e tamén o ciclo superior de gandería do IES Melide. Por aí algún, non sei se non, de outro tipo de ciclo, non? É un só ciclo. Pois imos lanzarlles unha mensaxe, se vos parece. Agardamos que entre eles haxa moitos con ideas para emprender, tamén para traballar pois nas empresas xa que temos aquí por Galicia. Hai xente de aquí, creo que de fora tamén, poderán quedarse, non sei se en empresas como as de Manuel ti xa aproveitabas, non, para dicir que se precisa, aínda que tes todo rebotizado, que sempre se precisa persoal. Como se pode animar? Como se pode facer pois para que esas vocacións se materialicen, consigan, bueno, pois materializar esos soños que lles diríades pola vosa experiencia? E, alcalde, hai que aproveitar, non? Porque haberá xente de aquí de Melide, quen sabe se aquí talento e futuros emprendedores na localidade. Eu non fago uns cálculos tan electoralistas. É dicir, cada un debe... Eu que lle aconsello sempre a todas as persoas, e en particular as novas, primeiro, que se informen ben e por distintos cauces e que saquen a súa propia conclusión, que teñan a formación, que a formación vaya dirixida ao que eles pensan que queren ser. Eso é fundamental. A formación é fundamental. Hoxe, para que calquer empresa funcione, non hai accidentes. Hai un proxecto, unha formación e, despois, que lle teñan un cariño especial do sitio onde proceden. Eso sempre se lles pide. Pero de todas formas, que señan libre pensadores. O primeiro paso xa o están dando, que se están formando, e niso, ademais, aquí en moitas outras localidades avanzouse moito, con ciclos superiores, con graos. Que máis engadirías? Miguel, agardemos que entre eles tamén moitos, quen sabe, non? Se dentro dos anos irán a unha das vosas oficinas de Abanca e dicir, pois, quero montar este negocio. Estaremos encantados de recibilos, de axudarlle, de escoitalos nos seus proxectos e de acompañalos se é posible, non? Comparto o que di o alcalde, hoxe sodes xente moi formada, creo que é importante que teñades esa información, creo que contrastedes esa información, e eu quero dicir, alcalde, que Manuel, creo que o rural, o mundo fora das cidades, ten máis futuro que nunca. Oye, o que cada un escolla onde quere vivir, onde quere residir, pero en calquera caso, isto ten máis futuro que nunca, hai empresas, hai futuro, e a banca queremos acompañar nese futuro, sea con proxectos particulares ou profesionales. Estaríamos encantados de que nos contedes o que queredes facer no futuro e acompañarvos e estar con vos e darvos as solucións que podamos dar desde a nosa man, vale? A voz da experiencia, neste caso, empresario, a quen sabe se futuros emprendedores, ti que lles dirías? Bueno, pois eu, a parte da formación, que decía o alcalde, diría dous consellos. Un para os que
pretenden poñerse pola súa cuenta e outro para os que van a traballar para empresas. Os que se van a poñer pola súa cuenta, eu diríalles que teñan unha idea clara, que a persigan, que señan constantes e que teñan paciencia. Porque é moi duro hoxe, eu seino por o que vos contei xa antes, iniciar un proceso. Pero se decaes no camiño porque te desanimas, mal. Entón hai que ter paciencia, ter a idea clara e apostar por ela. E os que ides a traballar, a parte da formación, claro, e os que pues, non todos desarrollades un proxecto, entón os que vallades traballar para outra empresa, elegir ben a empresa que ides traballar e unha vez que esteñades nela, apostar pola empresa. Por qué? Porque a empresa é quen vos vai dar de comer, non só vai comer ela. Moita xente pensa, non, é que vou facer rico o dono. Non. Se o dono non se fai rico, tampouco vos vivides. Pero o dono casi nunca se fai rico porque é o que ten que invertir para que haya traballo. Entón, apostar polo voso objetivo e apostar polo empresario co que vallades a traballar. Esos son os dos consellos que vos daría para funcionar. Bueno, pois agardamos que tomedes nota. Futuro para o mundo rural que nos analizamos, como saben, neste ciclo que percorre toda Galicia, que hoxe fixo parada aquí neste Concello de Melide. Grazas aos tres polas vosas aportacións e por sumarvos a este ciclo que pretende contribuir a ese desenrolo en Galicia do seu rural. Grazas ao director de zona de Ordes Arzúa, grazas ao alcalde de Melide, grazas alcalde por recibirnos e o CEO del Huevo de la Abuela. Graciñas aos tres, grazas a todos os que nos acompañachedes e moitísima sorte a todos vos, sobre todo os máis mozos, ese futuro talento que imos ter, o galla que materializades moitos proxectos que serán en beneficio de todos nós. Vou pedir un último aplauso, agradecidas de a vosa presencia.